Somos a esperanza. Somos a esperanza de miles de galegos. Somos a esperanza dos nosos votantes máis fieles. Pero tamén somos a esperanza dos novos votantes e dos votantes máis novos. Somos a esperanza daqueles que algún día nos deixaron de votar. Pero tamén somos a esperanza de moitos miles de galegos defraudados que votaron o PSOE ou votaron o Bloque e xa viron en que consiste o cambio. O cambio consiste en restar, o cambio consiste en ir a peor, queridos amigos. Somos a esperanza de miles e de miles de galegos e de galegas. Somos votando, así é como se fai outro presidente, votando libremente. Queridos amigos, somos a esperanza das familias defraudadas con políticas de vivenda que encarecen os precios, das políticas defraudadas ca crisis da sanidade, das políticas defraudadas das familias defraudadas coa ideoloxización das escolas. Somos a esperanza dos xóvenes defraudados porque se sinten utilizados. Somos a esperanza dos inmigrantes porque nós non compramos o voto a ninguén e porque creemos que os emigrantes teñen un mínimo de dignidade democrática e iso sempre o teremos en conta. Somos a esperanza dos maiores porque a política dos maiores non consiste en bailar un día con eles. Somos a esperanza das mulleres defraudadas de ser utilizadas nas políticas de escaparate. Somos a esperanza dos traballadores que ven como crece a súa precariedade no emprego. Somos a esperanza dos emprendedores porque nós non votamos a ninguén. Non votamos a Fadesa, nin a Unión Fenosa, nin a Jabones La Toja, nin a Leite Celta, nin a Pescanova. Non votamos a nadie. Que se queden aquí, que traballen aquí e que sigan traballando con nós. Somos a esperanza dos homes e das mulleres do mar. Están defraudados e están cansados por esta política de frontismo e de sectarismo da Consellería de Pesca. Somos a esperanza do rural, defraudados de ver como ardían os seus montes e meses despois como se inundaban as súas casas. Somos a esperanza das cidades. Dunhas cidades que están vendo hacia o século XXI e o goberno as tira hacia atrás para o século XX. Pero nós non estamos aquí para resignarnos. Non vimos aquí a expresar a nosa tristura. Non sirve de nada. Non sirve de nada para os que perderon o seu emprego. Non sirve de nada para os que lles costa cada día máis conseguir un emprego. Non sirve de nada para os que teñen dificultades para chegar a fin de mes. Non sirve de nada para devolver o bosque galego 100.000 hectáreas calcinadas. Non vimos aquí a recrearnos na resignación, nin na pasividade, nin na fatalidade. Xamais aceptaremos que as empresas se vayan. Xamais aceptaremos que Astano non poda seguir sendo un asteleiro. Xamais aceptaremos que o AVE transcurra por Andalucía 30 anos antes que polo resto de Galicia. Xamais aceptaremos isto, queridos amigos. Xamais aceptaremos isto. Nos apostamos por unha política con principios. Vimos aquí porque creemos nunha política que non enfronta a ninguén, que non enfronta nin os territorios, nin as cidades, nin os xóvenes contra os vellos, nin a Xunta contra os alcaldes, nin o presidente contra o vicepresidente, nin os conselleiros contra os conselleiros, nin o pasado contra o futuro. Que cree nesa Galicia, cidade única, nesa Galicia que suma as súas forzas, que suma as súas enerxías, que é o mellor de todo, que é o mellor de cada casa, de cada aldea, de cada parroquia, de cada corruncho, de cada vila, de cada cidade. Nós creemos nesa Galicia única. Vimos aquí, queridos amigos, porque temos unhos principios, porque creemos na unidade, e na unidade é a base da coordinación e do progreso. A suma
a suma do Partido Socialista e do Bloque é unha resta, e a resta non ten nada que ver coa Galicia en positivo. Creemos na coherencia, facemos o que creemos que temos que facer. A coherencia do PSOE e do Bloque son os incendios do verán. Ningún solo cese, ningunha sola disculpa, ningunha sola asunción de responsabilidade, ningunha sola comisión de investigación. A incoherencia é a xestión do buque holandés errante. Levaron 4 anos dicíndonos que tiñamos que meter o Prestige na ría e en canto hai un problema cun pequeno barco o alargan de todas as rías, de todos os portos e aún encima, queridos amigos, temos que escoitar que non colaboramos co goberno, que non colaboramos co goberno. Creemos na responsabilidade. Se a escola non ensina ben, non é por culpa dos profesores. Se a sanidade non funciona ben, non é por culpa dos médicos. Se a administración non funciona ben, non é por culpa dos funcionarios. É a política a chave da responsabilidade. Un presidente que non se sinte responsable é simplemente un irresponsable, querido amigo. Un irresponsable. Un irresponsable. Gracias. Moitas gracias, creemos na libertad. Non creemos en ningún pensamento único. Non creemos que un partido bote das súas filas a un militante simplemente por estar nunha asociación en pro do pobo israelita. Non o creemos. Non creemos no pensamento único dos que se apartan dos socialistas demócratas como Rosa Díez e Nicolás Redondo e, sin embargo, se achegan a Arnaldo Otegi ou a de Juana Chaos. Non creemos nese partido, non creemos nesa forma de facer política. Non o creemos. Non o creemos. Queridos amigos, as vamos a ganar democráticamente. Rexeitamos a censura. Somos o partido mayoritario no Parlamento e nos intentan amordazar todos os días no Parlamento. Rexeitamos a censura e a manipulación dos directivos da televisión galega. Dos directivos da televisión galega, queridos amigos. Xa sabemos, dure o que dure este acto. Este cheo este pabellón a rebosar ou este vacío. Digamos o que digamos, o máximo que vamos a ter nos telexornais son 20 segundos. 20 segundos o máximo que vamos a ter nos telexornais de Galicia. O máximo, ningún máis. Queridos amigos, creemos na honradez. Témolo moi claro, neste partido non cabe a xente que non sexa honrada. O sabemos todos, e vos podo asegurar que mentres eu sexa presidente, así será. Pero coa mesma forza que decimos isto, tamén temos que falar con unha legitimidade. Nós nunca estivemos en gobernos en Madrid ou en gobernos en Santiago, donde os ministros, os secretarios de Estado e os directores xerais eran condenados por sentencia firme e estaban na cárcel, queridos amigos. Nós non estamos aí, non estamos aí. Creemos no respeto, non nos van a amedrentar. Non, querida Corina, non, queridos amigos, non nos van a amedrentar. Alá os que queran revolcarse nos charcos do barro da difamación, da calumnia e da insidia. Vos pido que canto máis vos insulten, respostedes con máis contundencia. Pero non respostedes con un insulto, respostedes cunha proposta en positivo, que é o que quere o país, que é o que quere Galicia e que é o que queremos todos, que é o que queremos todos.